Ola, hoxe imos seguir conxugando verbos semirregulares e a quenda do verbo construír. Imos aló! Hoxe imos conxugar o verbo semirregular construír. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular construír. Moi importante, non te esquezas que sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu construo, ti construes, el, ela construe, nos construímos, vos construídes, eles, elas construen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu construía, ti construías, el, ela construía, nos construíamos, vos construíades, eles, elas construían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu construín, ti construíches, el, ela construíu, nos construímos, vos construístes, eles, elas construíron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu construíra, ti construirás, el, ela construíra, nos construiramos, vos construirades, eles, elas construirán. Futuro de indicativo. Eu construirei, ti construirás, el, ela construirá, nos construiremos, vos construiredes, eles, elas construirán. Futuro condicional de indicativo. Eu construiría, ti construirías, el, ela construiría, nos construiríamos, vos construiríades,
eles, elas construirían. Imos agora co modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu construa, ti construas, el, ela construa, nos construamos, vos construades, eles, elas construan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu construíse, ti construíses, el, ela construíse, nos construísemos, vos construísedes, eles, elas construísen. Futuro de subxuntivo que coincide co infinitivo conxugado. Eu construír, ti construíres, el, ela construír, nos construirmos, vos construirdes, eles, elas construíren. Modo imperativo. Construe, ti, construide, vos. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo, construir, serundio, construindo, e participio, construído. Breve a aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que conxugamos o verbo semirregular construir. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de construir. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes. Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é construades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é construíse. E por último, a primeira persoa do singular do pretérito
perfecto de indicativo e construín. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!